La de esta mañana era una xunta de portavoces solicitada por las familias de la plataforma ProCapt para pedir al alcalde y al resto de la corporación municipal el apoyo a la manifestación que se celebrará el próximo día 2 de febrero. O que se pedía era que o alcalde apoiara a manifestación do próximo día 2, que é a semana que ven, e que o alcalde dixo que non ia facer, e según el non o vai facer porque non vai apoiar a manifestación porque os pais terán o que piden nestes próximos días. Pois ojalá sea así. O que me pregunto é se o conselleiro de verdade ten interés en facer este centro porque non se reúne coas familias e lles explica que realmente van ter o que piden. Oxalá sea así, pero dame que non, e dame que simplemente pois o alcalde apoia o goberno galego do Partido Popular que non está ofertando para Ourense, unha vez máis, o que necesitamos. O alcalde recoñece que non existe diálogo, polo menos o diálogo que debería de existir, o axeitado, entre o conselleiro e as familias. E isto, ao final, é a maneira, o xeito de facer política do Partido Popular. Ante un problema, plantexa unha solución e, ao final, atopámonos con que esa solución non é viable. Claro, o tempo foi pasando, as eleccións autonómicas foron pasando, e pouco a pouco foron cansando, continúan cansando os verdadeiros afectados, que son os pais e as nais dos rapaces e os propios rapaces, non? Claro, a estrategia é a de sempre, demorar a resolución dos problemas para ver se, ao final, a xente se cansa e a xente claudica. O alcalde do Concello de Ourense non apoia a plataforma, non apoia as reivindicacións das familias e desmárcase, non? E para desmarcarse emprega un argumento que é o de politizalo, non? Nós non compartimos esa reflexión por dúas reflexións moi básicas. Por unha banda, é a familia, as familias as que están levando a iniciativa en todo momento, e por outra banda, hai un elemento nodal en riba da mesa, que é máis aló de que isto sexa un problema que lle afecta en concreto agora mesmo a estas familias, é un problema de un servizo público, dun dereito público que no futuro pode acontecerlle a calquera de nós ou a calquera veciña da provincia de Ourense. Por su parte, el alcalde alega que se ha politizado el tema y asegura que el concello está trabajando con la consellería para buscar una alternativa que dé respuesta a las necesidades planteadas por los padres. No entiende la falta de diálogo entre las dos partes.